As xuventudes socialistas de Lalín queren sumarse ás queixas de moitos usuarios da Biblioteca Municipal que acaban de crear na rede social Facebook o grupo por unha biblioteca decente en Lalín. A conformación deste grupo, que a día de hoxe conta con 254 membros, mostra que esta é unha das máis importantes reivindicacións da xente nova de Lalín. Entre as queixas dos estudantes abundan as relativas á escaseza de libros e a súa nula actualización ou a limitada disponibilidade de postos de lectura e incluso eivas en materia de novas tecnoloxías. A secretaria xeral das Xuventudes Socialistas de Lalín, Adriana Viz, lembra que xa en novembro de 2007 o Grupo Municipal Socialista presentou unha moción á iniciativa desta formación xuvenil reclamando melloras nos medios e na xestión de dito servizo, tales como a ampliación do horario e do espazo para estudo e a maior oferta de libros. Tamén a gratuidade do servizo de ordenadores e internet. Todas elas peticións rexeitadas polos responsables municipais.